Primeiros pasos 2023-2024. Xa hai tempo tiñamos 3 pezas fundamentais para emprender a solicitude da exhumación dunha fosa colectiva no sur de Pontevedra, no concello de Salceda. A necesaria información oral dos veciños da parroquia de Soutelo. A investigación histórica de Xosé Ramón Paz Antón. É un grupo de persoas e familiares dispostos a dar os primeiros pasos para pôr en marcha este proxecto e conseguir o financiamento. Marcamos o lugar no adro. En tan só 5 días tiñamos que encontrar os restos de algúns dos 7 homes paseados en setembro de 1936 que foran soterrados nunha fosa no adro da igrexa de Soutelo, en Salceda de Caselas. Coñecíamos os nomes dos 7 asasinados a través das actas do Rexistro Civil de Salceda e do libro de defuntos da parroquia de Soutelo, mais descoñecíamos o lugar exacto onde os enterraran, porque o chan de terra fora pavimentado e construíran varios nichos pegados ao antigo muro do adro. Para escoller e marcar o posible lugar de enterramento, baseámonos na documentación oral recollida. 3 veciños da parroquia, Jesús, Consuelo e Ramón, falaban das súas posibles localizacións, moi próximas entre elas, no mesmo adro. Despois de moitas dúbidas, optamos por ter en conta a historia contada por Jesús González Estévez, testemunha directa, xa que de neno viu como enterraban uns homes preto da parede lateral esquerda da igrexa. Tivémolo en conta porque esta localización coincidía coa que transmitira a nai de Consuelo Alonso Pérez, tamén veciña da parroquia. San Quetano, que chamaban o Jaime do Vilaverde, andaba o Toxo ali co carro cos bois e fixeron descargar no carro e pasaron ali polo noso lugar para arriba, que eu son de lá de 159 ali, pasaron por ali para arriba e trouxeron a enterrar aquí neste santo sitio, dicían sempre que se enterrar aí, aquí onde están excavando, sempre dicían que se enterraran allí. Aí, sí, sempre oí falar toda a vida, enterrarnos aquí, se me viña nai. Miña nai morreu con 101 anos, co sentido tamén como teño eu ao millor. E eran 3 ou... Achados inesperados. Nos primeiros días van aparecendo restos óseos a nivel máis superficial que non se poden contextualizar. Segundo van avanzando na escavación, os arqueólogos van encontrando e perfilando as liñas dunha fosa na que podería estar alguén soterrado. Nos primeiros días da semana pasou bastante xente polo adro da igrexa para ver a evolución dos traballos e Fernando Serrulla encargouse a diario de ir resumíndolles os avances na exhumación. Entre o público asistente estaba unha das netas de Manuel Rodríguez, un veciño de Soutelo, morto nos anos 60 de maneira misteriosa. Viñera alí á espera de poder saber se enterraran onde se estaba escavando o seu avó, pois a súa nai, xa con Alzheimer, recoñeceu o lugar nas imaxes que saíron no Faro de Vigo. Na tumba, en que esperábamos encontrar algún dos paseados, aparece un cadaleito co esqueleto dun varón o que lle practicarán autopsia. Despois das análises feitas polo antropólogo forense, parecía bastante probable que se tratase de Manuel Rodríguez, o veciño de Soutelo, mais a súa morte misteriosa nada ten que ver coa nosa busca. Despois deste primeiro achado non esperado,
Continúan os traballos dos arqueólogos, mais de novo, outra sorpresa na zona onde se estaba a escavar. Contra a esquina da igrexa aparecen os restos dunha muller descoñecida nun misterioso cadaleito de zinc, xunto cos restos dun meniño. Tiñamos unha lixeira idea de que nos anos 60 enterraran por esa zona unha muller, mais non esperábamos que xusto fose na área escollida para a localización da fosa. Despois destas dúas sorpresas, en tan poucos metros escavados, que non cadraban co que esperábamos encontrar, esmorecían as esperanzas de poder achar algúns dos asasinados no 36. El cuarto día de búsqueda, ayer encontramos los restos de una persona que pudo morir en 1961 en un accidente o que pudo morir de forma violenta y que la familia lo reclama, y nos hemos encontrado que debajo de ese individuo, que no tiene nada que ver con las personas que buscamos, lógicamente, nos hemos encontrado con que tenemos una fosa alargada a todo lo largo de la excavación que hemos hecho hasta ahora, pero hasta el momento no hemos encontrado nada que nos haga pensar que estamos en la fosa que buscamos. Xa pouco tempo quedaba e parecía complicado poder localizar os restos dos 5 paseados veciños do Porriño e de Mos e outros 2 veciños de Tui. Mais como aínda tiñamos 2 días máis, proseguimos coa busca nesta zona tan remexida. Unha nova fosa. Segundo ían escavando máis cara ao fondo, Breogán e Alfonso enxergan outro enterramento en sentido paralelo á parede da igrexa, nun nivel máis profundo, por debaixo dos cadaleitos anteriormente atopados, percíbense os perfís da madeira de 2 caixóns. Está dentro. Entonces eso que temos ahora, a ver se está dentro da fosa ou está máis abaixo. Si unha vez que temos esa tira de terra, eso vamos relacionar con as cousas. Eso vamos a saber se abrirá, iríamos completar. Agora si temos máis claro que a documentación oral manexada era fiable e non escolléramos mal a zona da excavación. No último día, dende moi cedo, van saindo á luz 2 esqueletos bastante ben conservados. A primeira vista, parece que poden ser 2 dos paseados que buscamos, pois ambos os 2 presentan signos de violencia, segundo comenta Fernando Serrulla, cando analiza os restos in situ, antes de retiralos e gardalos para análise no laboratorio. Agora compre esperar a ter máis información sobre eses restos óseos encontrados. Despois das análises do antropólogo forense Fernando Serrulla e as posibles probas de ADN, poderemos saber se son algúns dos veciños do Porriño asasinados no Escambrón, no Monte do Picado, entre os que estaba Severo Boente, a quen buscan os seus familiares, ou se son 2 veciños de Tui, Antonio Dalmiro e Manuel, asasinados 2 semanas máis tarde no Torreiro, na mesma parroquia de Soutelo. De trabajo, sexto si contamos el primer día del viernes, y estamos muy satisfechos porque hemos encontrado 2 individuos con signos de violencia. Los 2 individuos que hemos encontrado están en sus respectivos ataúdes, algo poco habitual, pero que nos hemos encontrado en algunas fosas que pueden aparecer en ataúdes. En los 2 casos tenemos restos con signos de violencia tanto en la cabeza como en los antebrazos. Todo es de forma preliminar, pero hace pensar que esto se tendrá que confirmar en el laboratorio. Y bueno, la idea, estamos muy satisfechos por el resultado arqueológico y seguramente el estudio antropológico confirmará todo esto que estamos diciendo. Agardamos que no futuro poidamos continuar escavando no outro lugar documentado, no lugar que sinala insistentemente Ramón Rodríguez Cruces,
onde indicou a súa nai e onde el viu como ían alumear no día de Santos unhas mulleres descoñecidas. Era aquí. Agora aquí estamos salindo nada con máis xente aí o primeiro de Santos. A mañán e a tarde. De que ano, Ramón? Se choveu. Mais ou menos. Home, por 50 tantos, por aí. Eu era pequeno. Pero entón eu, a miña nai, quixi ainda lá, a máis outra amiga, así, bueno, tamén Santa Bárbara. Sí, aquí, que chaman a mí. Entón, acabamos de dizer, quen unha xente do pobriño. Bueno, entón, a veces pensamos, porque entón somos todos eu digo eu. Entón estaba aquí había un carreiro. Por aí para lá. E aquí estaban estes, para aquí. Será unha excavación difícil, pois agora, nese lugar, hai uns nichos que se ergueron despois dos anos 50. Mais compre proseguir para facer xustiza coas víctimas desaparecidas.